Boa tarde a todos, benvidos, amigos, compañeiros, familia, autoridades, amigos que son familia, o fruto da labor de José Antonio, aquí o tendes. Pablo, o bailarín, un compañeiro inseparable de José Antonio, os seus primeiros golpes de baile xuntos e toda unha vida compartida bailando. E Patricia, a bailadora, unha alumna que penso que mellor non pode ser. Unha figura bonita, o arte co que visto traxe e o arte co que danza é froito da labor de José Antonio, e bueno, pa todo hai que valer, pero... Entón, imos a comenzar este acto, eu penso que xa da menor maneira. De foxo non digo nada porque coñecédelo todos e non hai moito que decir. Está todo unha vida dedicada, verdad? Vamos entón, acompáñanos na mesa Valentín, Jorge e María Rita. Penso que xa sodes todos coñecidos, director de política, bueno, secretario, perdón, de política lingüística da Xunta, Jorge, compañeiro diputado da Deputación de Ourense, e María Rita, pois é a nai de José Antonio. Cada día preséntanse 100 de revistas culturais, e este acto non é especial por presentar unha revista. Hoxe presentamos o número 6 de Abugalla, e como decimos os de folclore, vai ser a derradeira. Para min é unha honra presentar este acto non só por o cariño e a traxectoria que tiven con José Antonio Viñas, senón tamén por poder dar voz á paixón polo folclore que ambos compartíamos. O labor de Viñas foi excelente. Eu adícome a disfrutalo, pero Viñas adicou unha vida a garantir o patrimonio da nosa identidade. Hai pouco menos de un mes todos estábamos a darnos golpes no peito e a facer patria celebrando o Día das Letras Galegas. Pero moitas veces pasou o día... Fan falla actos como estes para lembrar que a fala é cada día, cada momento. Viñas sempre tivo clarísimo cal era o mellor xeito. O seu labor ten un valor incalculable a nivel cultural. A Bugalla ten un corto recorrido, unha mágoa. Pero que sirva este exemplo para que nos conciencie da falta que fai apoiar as iniciativas dos novos que teñen inquedanza por preservar o noso folclore. Este número 6 de Abugalla pecha facendo un pequeno resumen dos actos que durante este último ano se fixeron en honor a José Antonio. Unha leve memoria do seu festival, a Caravana, e os artigos escritos polos seus colaboradores. Un ano intenso e duro para unha nai que quere rematar a labor de Viñas da mellor das maneiras. Paso a palabra a Valentín, que tamén tivo a sorte de coñecer, tratar, colaborar e dar apoio a noso querido amigo. Pois moi boa tarde a todas, estimados compañeiros deputados, a Rita, a todos os componentes de Queixumes dos Pinos, a Xosé Lois Foxo e as que nos acompañaron facendo gala desa extraordinaria arte da música e o baile tradicional nunha tarde moi emotiva, porque isto evidentemente non é só a presentación dunha revista, non é unha presentación dunha revista cultural, e eu creo que en boa medida por iso estamos todos aquí. Estamos facendo algo moito máis importante, estamos seguramente poñéndolle un colofón e dándolle sentido a todo aquilo que concibiu unha persoa, a que a maior parte de vós supoño que coñecestes, que foi José Antonio Viñas, e que dentro do panorama cultural xa non do Ourense, sobre todo do Ourense, pero a nivel de Galicia inteira, a nivel de Europa inteira, soubo elevar o noso folclore á condición de ben inmaterial da humanidade, prácticamente. Porque é certo que José Antonio Viñas adoraba a música pop tradicional galega, o seu baile, adoraba compartir o coñecemento todo o que tiña, transferir ese coñecemento ás xeracións máis novas. Aí nace a idea de Queixumes dos Pinos, moito máis que un grupo de música e baile, un centro sociocultural que no corazón do Ourense irradiou sempre a nosa cultura e a nosa sabiduría, que a forma que el tiña de saberlo facer, ainda por iba con eses bons modos, con esa diplomacia vaticana que el case sempre exhibía, e que fixo que bastante tempo xa despois da súa desaparición esteamos todos aquí hoxe pensando nel.
presentando unha revista que pretende pechar ese círculo da actividade cultural, ese círculo da acción sociocultural tan necesaria en calquera sociedade. Mirade, estamos nuns tempos moi convulsos, nos tempos en que agora que estamos en plenas campañas das eleccións europeas, se fala tanto de Europa, e que a propia Europa está cuestionándose moitísimas cousas sobre a súa natureza, non? Pois que pode pasar con unha cultura que é moito máis pequena que a europea, como é a cultura galega? Pois a cultura galega está alicerzada en moitos sectores dunha forma tan sólida que non ten nada que temer. Por qué? Porque hai xente, como José Antonio Viñas, como os que compoñedes Queixumes dos Pinos, como os que compoñedes todos e cada unha das persoas da sociedade civil ourensá, onde dende tempos inmemoriais reside a nosa cultura e aguantan a nosa cultura, pois que fai que algo tan nobre como un carballo, tan forte como un carballo, pois dé a bugallo, se dé a revistas como esta que se chama A Bugalla, que é fermosísima e que despois de un longo período de traballo temos que felicitar a Rita e a todo o equipo que vos encargastes da súa maquetación e da súa edición, porque é un dignísimo homenaxe a quen a concebiu e a quen pensou Galicia máis grande e a quen pensou a Galicia bonita, a Galicia que comparte, a Galicia que aprende, a Galicia eterna. En definitiva, esa eternidade que José Antonio pensou para a nosa cultura, esa eternidade que nace dos bos e generosos, como di o noso himno, está hoxe aquí presente, está latente e seguirá estando ao cabo do tempo, porque é moito máis que un sentimento, é moito máis que unha obriga institucional dos que estamos aquí nesta mesa, é moito máis incluso do inmenso e oceánico cariño da súa nai e da súa familia cara a él, é moito máis que iso, é o sentimento da patria, é o sentimento de ter que facer algo por un país, de ter que facer algo por unha cultura, e iso non morre nunca, iso non desaparece nunca, iso pervive por riba de todo canto poida acontecer. E é por iso polos que os que neste momento nos toca ostentar responsabilidades públicas, pero que tivemos a inmensa fortuna que nese camiño a toparnos con xente como a José Antonio e como os seus colaboradores, que temos que estar tan contentos por todo o que pasou, non? E por todo o que vai a pasar. E que hoxe, grazas a esta revista, pois lle diremos a todos os que nos queiran acompañar e que queiran vela, e as xeracións que detrás nos han vir, que merece a pena seguir o seu camiño, e merece a pena seguir o seu exemplo, porque repito, esa forma sublime de facer as cousas que tiña el é o que nos dá a categoría dun pobo con tradición, dun pobo noble, dun pobo antigo que ao mesmo tempo busca a modernidade, buscando o exemplo da xente que nos lo deixou. E en José Antonio Viñas temos ese exemplo perpetuo que non pasará nunca. Por iso temos que estar aquí, e por iso non pode ser de outra maneira que proclamemos o seu exemplo, o seu nome, a súa forma de facer as cousas, buscando, sobre todo nesta xente máis nova, que aparezan moitos máis José Antonios na historia de Ourense, na historia de Galicia e na historia do mundo inteiro. Por iso estamos aquí os que estamos nesta mesa, máis a deputada Noelia, Beatriz, a nosa responsable da Consellería de Presidencia, e, bueno, moitísimas máis entidades que vexo por aquí, vexo os responsables de xente de arredor, da Casa do Patrón, e tantas entidades coas que tivo que ver que non quixeron fallar, nin van fallar nunca, porque vamos a estar sempre aquí. A Bugalla pecha un ciclo, pero non pecha todos os ciclos. Imos seguir traballando, imos seguir poñendo todo o noso apoio dentro da Xunta de Galicia, do Goberno galego, para facer de todo isto, de toda esa idea, de todo ese cúmulo, ese torrente de ideas que José Antonio todos coñecestes, sabedes como era, que lle viñan á cabeza, para que todos, desde os membros da corporación, os da deputación, a familia, todos que estamos aquí, vamos a apoiar para que este traballo siga adiante. Por lo tanto, seguiremos falando del, da súa obra e do que ven moito máis alá del, do que trascende a realidade do puro do día a día, non? Facendo cousas fermosas como esta, facendo cousas bonitas, e para iso que necesitamos a colaboración de todos. É a gran lección que levamos aprendido, a lección que nos dá el, que está no noso pasado e moi hoxe no noso presente, pero para que estea tamén nese futuro radiante que el quixo e que todos estamos na obriga de traspasar e de conseguir para no seu nome e no de moitísimos máis, e máis aínda nunha cidade como Ourense, con ese parnaso de autores e de promotores da cultura galega que tedes por todos os sitios, que nos axuden a proxectar, como digo, o nome de José Antonio, da Bugalla, de Queixumes de Pinos, todos xuntos leválo con forza a eternidade.
sanidade. E aquí estamos hoxe para poder demostrar que si se pode facer, e para facelo, e para demostrar con feitos que estamos coa súa idea e que estamos tamén con ese espírito que le impregnou en todos nós, en todos que estuvemos a inmensa fortuna de coñecer a unha persoa tan nobre, tan radiante e tan sublime, como digo, como foi José Antonio Viñas. Na súa memoria vai, no noso compromiso ten que ir tamén. Moitas grazas por estar aquí e moitas grazas por axudarnos a facelo. Boa tarde. Bueno, boas tardes a todos. Despois de falar estas verbas tan fermosas de Valentín, en primeiro lugar teño que disculpar a presencia do presidente da Diputación, Luís Menor, e do meu compañeiro Rosendo Luís Fernández, que por motivos da Senda non poderon asistir. Pois para min é unha honra, non? Poder estar aquí porque realmente emocioname, non? Porque eu a José Antonio coñecino desde neno, acórdome perfectamente aqueles días, falaba Canai agora, da romería dos Gozos, na de Rasa, onde naceu Queixumes dos Pinos. Acórdome que con 16 anos el estaba xa radiando esa felicidade, esa cultura que el radiaba sempre con toda a súa xente. E para min, pois, o que pido para todos é un aplauso para el, porque está connosco agora mesmo aquí connosco. E outra faceta que me gustaba moito del era que cando eu lembro, cando eu tiña competencias no Concello, en diferentes concellerías, sobre todo de fondos europeos, sempre estaba petando na porta, entraba con esa sonrisa que el tiña, non? E sempre viña con proxectos. Sempre non viña con problemas, senón que viña con proxectos, pero pensando non para él, senón pensando para a cidade, para a provincia, pensando na cultura, pensando no folclore, e pensando, sobre todo, para min o máis importante que sempre dicía, os seus nenos e as súas nenas, o seu grupo de Queixumes dos Pinos, non? El vivía pa eso, loitou pa eso, e sei que foi feliz con eso. Eso é o máis bonito da vida, non? Cando traballas, cando loitas e cando tes a ilusión de poder loitar por outras persoas, non por ti, pero sobre todo con esa ilusión que tiña el, non? E a maiores se lle sumamos que despois abriu Queixumes dos Pinos unha gran instalación, unha gran sede na Rúa da Saínza, un barrio onde vivín eu, pois sumamos un círculo total de que para min, José Antonio Viñas foi unha persoa que temos que lembrala moito en Ourense. Non vale que hoxe teñamos aquí este acto e nos esquecemos o día seguinte, senón que temos que pensar en máis cousas. E dende a Diputación, que neste caso estou representando a Diputación, sempre tendimos a mao o todo que ten que ver ca cultura, sempre. A imprenta da Diputación é quen fai esta revista non agora, senón nas edicións que se fixo. E desde a presidencia da Diputación traigo o seguinte mensaxe, que é que todo o que podamos axudar, todo o que podamos tender a mao para potenciar a cultura de Ourense, como fixo José Antonio Viñas, a Diputación sempre estará a prol da cultura. Moitas gracias a todos. O primeiro número da revista Bugalla creouse no ano 2014. Faltan 4 números por a pandemia e pola enfermedade de José Antonio. A Bugalla está dedicada ao folclore, en consecuencia ao turismo, patrimonio, gastronomía, de xeito nacional e internacional, xa que Queixumes dos Pinos forma parte da IGF, que é a Federación Internacional de Folclore, da que José Antonio era o vicepresidente. A Bugalla nace na mente e no corazón de José Antonio, contando cuns fiéis colaboradores, que o agarimaron sempre neste soño. Por iso sentimos a obriga de rematar a súa labor. Algúns dos artigos estaban xa escritos antes da partida de José Antonio, como é o caso de Rosen Bodanov, de Bulgaria.
que faleceu no ano 2023. Pero por o cariño que se profesaban ambos, a familia de Rosen tivo a ben que se publicara o artigo neste número. José Antonio tamén creou o Festival da Caravana, un festival internacional de música popular. O ano pasado celebrouse aquí na súa cidade, porque dende a directiva da IGF decidiron que a caravana levase o seu nome, pasando a chamarse Festival IGF José Antonio Viñas. Caravana IGF José Antonio Viñas. Por iso decidimos incluir neste número a memoria do festival. Aproveitando a celebración do festival, a IGF quixo facer unha homenaxe que perdurara no tempo e regalaron unha placa conmemorativa que se inaugurou dentro das actividades do festival, contando ca participación da directiva da IGF, dos grupos internacionais participantes e dos amigos e familia de José Antonio. Acudiron a este acto tan entrañable as autoridades galegas que sempre colaboraron con José Antonio nos seus proxectos. Este número só ten a pretensión de recoller o último ano sen José Antonio. As actividades, os homenaxes, os galardóns, o seu festival. Un moi breve resumen de tanto e tanto cariño que lle seguen a demostrar os que o coñeceron. Esta é a razón de que sexa o último número. Pensamos que sen el non hai nada máis que contar. Tratamos de pechar este ciclo da maneira máis digna, sabendo que nunca chegaremos ao nivel de José Antonio. Quédanos moita labor pendiente. Recopilar as músicas, os cantos, os bailes, os libros, material etnográfico e moita labor máis para completar 30 anos de traballo nacional e internacional. Aproveito para agradecer a tantas e tantas persoas, organismos, autoridades, empresas, colexios e, como non, a pequena gran familia de Queixumes dos Pinos, que sempre acompañaron e apoiaron calquera proxecto. O pasado 17 de maio, en Marsella, coincidindo a data coas nosas letras galegas, fixemos a presentación internacional cos directivos da IGF en Francia. Foi acollida con moitísima emoción e moito cariño. Foi neste acto onde se decidiu que o próximo Festival Caravana IGF José Antonio Viñas se celebre en Rumanía o próximo mes de outubro. Para o vindeiro ano será en Italia, continuando nos sucesivos anos polo resto dos países da IGF. Isto fainos infinitamente felices. E se contásemos cos apoios institucionales, plantexaríamos celebralo en Ourense cando remate a rolda de países. Como nai de José Antonio, sempre estarei agradecida a todos. Sobre todo, como nai de José Antonio, sempre estarei agradecida a todos, sobre todo aos que estuveron nos momentos máis duros para a agrupación e para José Antonio personalmente. Dende a súa ausencia, sigo día tras día dándome conta do cariño e o aprecio que a xente sentía por el, tanto na súa terra como os seus amigos da IGF. Asistir ás homenaxes feitas nos distintos países, Rumanía, Italia, Portugal, Francia e algún máis que esquezo, reconfórtanme como nai e enorgulléceme ver o amor polo meu fillo. Para min foi e será o mellor fillo do mundo.
Para calquera nai, o mellor agasallo é ver que se recoñece a valía de un fillo e a bondade da súa persoa. Posiblemente, o traballo máis duro que me corresponde é poñer este punto final a todo o esforzo e ilusión de toda unha vida a que do meu querido fillo, que pola súa brevidade, tanta ilusión e tantos proxectos quedou inacabado. A lista para dar as gracias faise casi interminable. AMPAs, colegios, asociacións, empresas privadas, residencias, centros galegos de todo o mundo, colaboradores de Queixumes ao longo de estes 30 anos. Faremos que a bugalla vos chegue a todos e ao gallá vos faga sentir todo o amor que leva dentro. Baixamos o telón e apagamos o son. Moitas gracias a todos.
Pois aí tendes a mostra do traballo de todo un ano. Seguramente vos vai a gustar moito cando teñades na man. E agora Antonio ten por aí un micro, se algún de vos quere, tantos que colaborastedes ou tendes algunha pregunta ou queredes facer algún comentario ou vos queda algo por dicir, ides a ter a posibilidade de facelo, pero eu queríalle facer unha encerrona ás autoridades. A mí non se me pode dar un micro porque... Entón, como ben decíades, isto non pode quedar aquí. Vale, é unha inquedanza que tiñamos falado José Antonio e eu moitas veces, é que a seña de identidade dun pobo é unha fala, de eso estamos de acordo todos, pero seguro que Foxo, que ten moitos máis kilómetros viaxados que a min, seguro que estás de acordo comigo, querido mestre, en que moitas veces podemos estar en Times Square, que ti estiveche ali moitas veces, e sen falar, sen articular palabra, seguro que ti sabías onde había un galego con 2 acordes dunha gaita, a que sí? Quero decir con isto que moitas veces a identidade dun pobo non é só a fala, é a nosa música. Cando un galego, lonxe da casa, escoita un acorde de Galicia, arrepías a pel, e esa morriña que só temos nós, identifícase a través do folclore e da cultura popular. Entón, a encerrona é que vos plantexo. Dende pequeniños estudamos galego, ben feito, non? Pero ahora tamén hai que saber inglés, porque senón péchansenos as oportunidades. Pero nunca se plantexa a nadie por o folclore como asignatura obligatoria nos colexios. Se os rapaces estudaran desde pequeniños o folclore e as nosas costumbres, eu penso que sería unha boa maneira de que non morrera nunca. Porque o José Antonio, por desgracia, salen un de cada 1000. Eu, dende os 5 anos, aprendín a bailar, porque me ensinaron no colexio. Se non houbera tido a oportunidade no colexio, posiblemente hoxe non sería bailadora. Pero ofreceronme esa posibilidade de nena, gustoume e seguín. Cando saímos aos festivales internacionales, son centos e centos de rapaces os que cantan, bailan e visten as roupas, porque nos seus colegios, fora daqui, no estranxeiro, é obligatoria a asignatura. Aberto queda o debate. Non sei os que compartides, os que non compartides, pero a vos miro porque nas vosas mans está facer algo por isto que plantexo. Espero que non caia en saco roto e que lle dedes unha volta de tuerca. Foxo, penso que queres falar, verdad? Bueno, o meu sentimento pola miña experiencia e polas vivencias que tuve con José Antonio. Creo que María Rita non ten razón cando dice que quer tirar a toalla, porque eu sei que era todo para José Antonio, como José Antonio era para Rita, sigue sendo. Entonces, tens que continuar, porque hai que continuar ca labor. E eu, cando José Antonio, como se chamaba aquel lugar que me fuche esperar ao aeropuerto? Foi en Kosovo. Era o aeropuerto de Pristina. Bueno, pois eu vin a José Antonio volcado e a súa mamá que tiña moito cuidado que se levantara en tempo para todo. Entonces era a vida de José Antonio. De tal maneira que hai que seguir. Comentabas que eu sei ben o que significa o folclore e a gaita, porque eu recordo unha vez que estábamos en Yakarta, na embaixada británica, decía un embaixador de allí, Yakarta, que non había ningún galego. Sin embargo, chegou unha señora de Monforte chorando xunto a nós. O mesmo nos pasou na Biblioteca de Alejandría, en outra ocasión, que parece ver unha muller de Berín. De tal maneira que a música galega, eu creo que é a bandeira de Galicia, porque concretamente os galegos sinten a música, a gaita. Eu tamén teño unha experiencia fermosísima no Teatro Solís de Montevideo. Despois de facer o concerto, ao salir estaba todo o mundo esperándonos. E esa experiencia tiña a José Antonio. Por eso que estas ideas teñen que ser vindo. Encántame que lle houberan feito ese monumento na derrasa a José Antonio. Eu tamén son aficionado a facer monumentos. Fixen a cantora de Flor de Rei, unha estatua. Fixen a cantora maior do Caurel, unha estatua. A cantora da Xeitura de Manzaneda, igual. De tal maneira que
hai que poñer en valor todo o que significa Galicia e, sobre todo, a música que conservaron os séculos. Por eso que José Antonio pois, é o modelo a seguir, e a súa mamá ten que seguir, porque eu sei que se as súas bágoas se convertiran en perlas, era a muller máis rica do mundo. Por eso hai que seguir. Seguimos. Gracias, José Luis, pero en estos momentos ti ben dicías que eu era casi todo para José Antonio, pero que a min marchouseme todo con él. E é moi difícil continuar isto. Intentarei poder deixar as cousas dil o máis dignamente posible se é que as institucións me axuden, porque a día de hoxe é complicado todo o patrimonio que ten José Antonio, que conseguiu el, o grupo todo, porque non foi il solo, porque isto todo un equipo de pais, de rapaces, pois hoxe temos todo empaquetado no seminario menor, porque gracias ao señor obispo tuvemos un sitio onde recoller as cousas, porque era inviable para nós poder manter un local como José Antonio tiña. Entonces, eu hoxe tamén quero facer un chamamento. Queríamos ter un sitio donde poder poñer todas as cousas de José Antonio, todo por o que ele traballou, para que toda a xente poda ver. Un local donde se poda poñer todo. Un museo. Incluído unha das cousas que sabes, Valentín, que fixo con tanto cariño e que tanto lle gustou facer, que foi esa pequeniña biblioteca que hoxe ten máis de 5.000 volúmenes, que lle chamou o Recanto de Balbino, que era unha das cousas que a lle gustaba. Unha mostra etnográfica, hai moita cousa ali que non sabemos onde poderemos meter. Bueno, pois, a ver, eu creo que xa aberta este turno, que temos que poñernos a traballar, as autoridades que nos tocan, e na medida das posibilidades de cada quen, pois, efectivamente, o primeiro será buscar un local, un sitio físicamente onde poidan estar ben expostas e ben catalogadas todo ese material que ten, porque supoño que haberá tamén moito de recollida, de tradición oral, de música. O primeiro é salvagardar e clasificar todo iso, catalogar. E logo nun sitio onde estea a disposición pois de especialistas, de investigadores ou simplemente de xente que queira aproveitar calquera deses recursos para seguir facendo o que José Antonio fixo toda a vida, que foi ensinar o noso folclore, e non só o noso folclore, porque unha parte importante de todo isto, eu iba a dicir antes cando falei de Europa, pois que é o diálogo que José Antonio estableceu entre o folclore do galego e o folclore europeo, e do mundo inteiro, eses intercambios con Rumanía, con Bulgaria, con Italia, cos que sempre nos contaba, iso é moi difícil, porque que se dea nunha mesma persona, porque normalmente o folclore asóciase á parte máis identitaria dunha cultura, verdade? E asóciase a unha sociedade, do pasado, hermética. José Antonio fixo algo totalmente distinto, e ensinounos aos demais sabelo tamén, é que o folclore non é para illarnos del, é para dialogar co resto das culturas, daí da asociación, a cultura galega como célula de universalidade, nos decía Ramón Piñeiro, pois ese concepto. Entonces, todo iso é un exemplo moi valioso, que vai moito máis alá do folclore, porque é un exemplo de concepción cultural, de concepción como digo, de respeto mutuo e de hibridación das culturas, que ao fin e ao cabo as culturas cando se enriquecen é cando se hibridan unhas coas outras. As culturas cando se quedan solas e aisladas empobrecense. Entonces, podía ser un museo, eu creo que non hai ningún que fale deste tema,
folclore galego, pero ocupando o seu espacio no ámbito de toda a tradición musical, de danza e cultural pois internacional, non? E aí sí que podíamos quitar un produto novo, por decirlo de algún xeito, no ámbito cultural galego, que eu creo que é unha das grandes, entre outras moitas, unha das grandes liñas de traballo de José Antonio, que o facía singular, que o facía irrepetible, e que o fixo pioneiro, porque poderá vir máis adiante quen traballe neste ámbito con moitísimo éxito. Pero o primeiro en velo probablemente fose el. Entón, ao mellor por aí podíamos empezar, pois non sei, buscar un local, e a partir de aí os medios eu creo que, bueno, evidentemente hai que ser prudentes a mirar a facer un estudo, canto costaría, pero eu creo que podíamos asumilo perfectamente entre as institucións que estamos aquí hoxe nesta sala representadas e levar a cabo ese soño. E a partir de aí tamén concordo con Xosé Luis, dixenllo a Rita moitas veces en privado, pero tamén todos entendemos humanamente o que Rita dunha forma tan diamantina nos di da súa intervención, que non se sinte capaz de seguir unha obra tan titánica para diante. Pero aí está Queixumes dos Pinos, aí está a semente, ese rapaces e rapazas que hoxe sodes mozos e mozas para traballar como grupo, porque a mellor tampouco hai que facelo individualmente, porque non somos capaces de desenvolver ese volume de traballo que facía el, pero sí como grupo é seguir con esa obra e con ese labor adiante. Aí concordo perfectamente con Foxo, a ver unha maneira de recoller o testigo. A mellor non se ten que chamar a revista a bugalla, tens que chamar de outra maneira, ou a mellor os intercambios ou a acción que se faga non pode ser tan intensa, ten que ser un pouco menos, pero continuar. Iso é sempre a clave destas iniciativas e destas obras que nos deixan, continuar e seguir adiante. E, por lo tanto, Rita, pois, poñernos a traballar, se estás disposta a que crees efectivamente que temos que empezar por clasificar esa obra, por catalogala e buscar un sitio para que estea dignamente, que estea a disposición de quen queira seguir traballando, que este é a mensaxe que quería deixar eu aquí e boa parte dos que intervimos durante todo o tempo, pois empezamos a partir de xa. A día de hoxe... Estálo grabando, Luís, que quede ben grabado, Claro, se non repito, se non grabache, repito. A día de hoxe, xa levamos tempo facendo, catalogando e todo isto, as cousas, xa tiñamos, pero o volumen de traballo que José Antonio nos imprimía e a velocidade que nos imprimía, éramos incapaces de chegar, aunque éramos moitos, éramos incapaces de chegar a facer todo ese traballo, porque, bueno, a maior parte sabíades que eran espectáculos de todos xeitos, de todas maneiras, entón non tiñas tempo para sentarte e dicir, bueno, pois voume dedicar 3 meses a ordenar este recollida toda que temos, bueno, de bailes e de danzas e todo. Entonces, agora, pois, sí que gracias a algúns colexios, como o Divino Maestro, que este ano temos por aí a algún dos chavales de prácticas, dos chicos de prácticas, que sinto en el alma, pero levan dentro de que empezaron catalogando libros. E claro, creo que os olliños xa os deben de ter micos, non? Pero neso estamos. A catalogación está bastante avanzada, pero claro, necesitamos, pois eso. Queda un local. Gracias, eu xa digo que hoxe, gracias o obispado, o señor obispo á frente e logo despois tanto no seminario menor, que aí pois tuvemos todas as facilidades, é dicir, desde ter internet gratis, porque non lo puxeron, prepararnos, eu marcharme a Italia a un homenaje que lle fixeron a José Antonio, e cando aquí cheguei me tiñan unha oficina preparada con todas as cousas, os compañeiros de Queixumes colocados todos os ordenadores aquel e outro para poder seguir traballando, como dicindo, non te pares que non te vas a deixar. Pero bueno, que estamos traballando neso, xente que está aquí, que toda esta xente que colabora nas revistas, que a veces doulle moito a lata, e bueno, eu conto con esta xente que me axuda, Miguel, Xosé Luis Foxo, Arbella, e, bueno, non podo empezar a nombrar porque senón xa...
me quedaría eso. Entonces, bueno, pues eso sí que o temos xa casi medio feito, quero dicir. Que podemos, si queres, empezar si queredes, cando queiramos, cando queirades, cando estedes dispostos. Pois veña, se hai onde facelo, facémolo. Pois moi ben, pois aí queda recollido ese guante que che lanzamos. Non sei se alguén quere decir algo máis. Sí. Herbella. Bueno, eu teño que decir que conocín personalmente a Viñas, colaborei sempre na revista desde os primeiros números, e, bueno, demostrou ese cariño que ten especial polo que é o folclore, pero quixera recordar tamén unha cousa moi curiosa, e é que me dicía que tamén o tema da etnografía, que é un tema importantísimo, sobre todo na zona rural, que hai, pois, verdadeiras maravillas e que de alguna maneira, pois, se non se axuda un pouco no sentido da conservación, pois que pode chegar a perder. Por eso el dicía, diceme con razón, dicía, tú mándame traballos que sean así un pouco relacionados con a etnografía, sobre todo na zona rural. E de unha maneira, demostraba o gran amor que tiña pola nosa terra, e sobre todo por Galicia. Nada máis, gracias. María Rita, gracias por estar aquí y hacernos partícipes de tus emociones. Hemos hablado ya muchas veces de... Bueno, perdón, estoy en galego. Falamos moitas veces deste tema. Penso que a solución de todo isto é a continuar o que xa está feito. O sea, non estamos partindo de cero. Estamos partindo de unha internalización do folclore, da música, do noso polo mundo. O que non se fixo hasta ahora, o sea, fixo algo foxo, efectivamente, sempre ao grupo de gaitas e todo eso cando hubo, pero non como o fixo José Antonio. José Antonio chegou a adentrarse no máis profundo da Europa creativa, donde surden todas esas inquedanzas no folclore, na cultura. O testigo que hai que coller é continuar esa labor. Eu penso que o máis importante que ahora que había que facer era crear unha fundación, unha fundación que englobase pois todo o que se vai facer, donde está pois os patronos, que en este caso sería pois ti e todas as asociacións que as arropan, e co apoio da Diputación e da Xunta de Galicia, darlle forma, pero non só forma para unha forma museológica ou algo estático, senón algo vivo. Eu penso que os museos hoxe teñen que ter vida, teñen que ter conferencias, teñen que ter tal como todas as fundacións que se prece. O mismo as bibliotecas. Hoxe a biblioteca estáse vendo que non é un recinto cerrado onde van ali e tal, non, sino que a biblioteca espállase por rural, por os colexios, hai participación do noso maior tesoro que son os nenos, non? Estáse dinamizando iso. Entón, o que se pretende, para a miña forma de ver, sería crear ese patronato, esa fundación, pero non fundación estática, sino algo que tivera un percorrido, unha continuidade o que José Antonio fixo. Sei que patía moito que tal, pero non se trata de que o faga unha persoa sola, senón que o contagio que el fixo en todos nós, que se continúe e que de alguma maneira teña esa internalización, nacionalización no folclore que el pretendeu e que a nosa Galiza chegara a todos os lugares do mundo, que teñen como o único neso, como a única
particularidade que é a cultura e o sentir o idioma de cada país. En este caso é o galego. Miguel, agradezcoche moito as túas palabras, pero antes que José Antonio sacou por o mundo adiante, José Antonio sacou no co baile, pero antes hai que reconocer que Xosé Luís Foxo foi e será un gran embaixador, e creo que foi do primeiro embaixador que houbo que sacou a nosa música afora. Dentro do seu ámbito, disculpa que eso, pero creo que é xusto reconocer que ao final, pois, Xosé Luís un coa música e o outro co baile, pois puxeron a Ourense no mapa, ou quero casi dicir a Galicia, non? Bueno, algún máis quere dar... Non? Veña, pois entón lo bueno, si breve, 2 veces bueno, non? Aproveito que temos aquí a Patricia e a Pablo vestidos. Vindevos lucir aquí un pouquiño, que antes coa columna non vos viron. Achegadevos aquí para lucir eses traxes que levades con tanto arte. Tenéis aí, cariño, para... ¡Ay, que me enganchaste! Tenéis aí, Pablo, ti vas marchar sin decir nada? No, sí. Non queres decir nada? Dilo bailando, verdad? Veña, pois vamos entón arriba a disfrutar do baile do viño. Non vos olvidedes que estes son os rapaces, o comenzo de Queixumes, siguen estando agora. Unha mamá con un fillo de 18 ou 19 anos, un rapaz, para min será sempre neno, era un home feito e direito, un cuidado que este mete multas, pero que é digno embaixador seguidor do proxecto de José Antonio, a verdad que sí. Eu realmente, cada vez que vexo a Pablo e a Patricia, pero cada vez que vexo a Pablo pareceme ver a José Antonio bailar, animar a xente e ter esta... Entonces, moitas gracias por seguiren aí durante tanto tempo e tantos anos, que nunca me han abandonado, nin a José Antonio, nin a mí.